hai máis de 800. Hai máis de 800 fotos, cada unha delas se pode repetir como máximo 4 veces, e se non participase tanta xente non tería sentido facer algo así. Precisamente ese era o objetivo. Cando eu propuxen facer esta actuación, pedín que entre toda a xente formase a imaxe dunha personaxe coñecida nas Pontes, dunha personaxe famosa nas Pontes. Non suxeríronme que fose Saquín. Despois, cando me enterei da historia de Saquín, pois gustoume aínda moito máis o proxecto, non? Alguén que nunca tivo nada, que vivía do que encontraba por aí, pero que, sin embargo, escolleu as Pontes para vir a vivir e a morrer aquí.